lles aporta pois, ese espazo donde facer chegar as súas demandas e que tamén creo que é fundamental que vexan que son posibles, que son realizables. E para nosotros é así, é dicir, en este espazo sacas conclusións, sacas determinadas cousas que igual, pois, aínda que nosotros temos unha política de mocidade activa e que queremos e sabemos por onde ir, pero o día a día, con conversas con eles e, sobre todo, por exemplo, en este foro, pois achega moito para poder facer e para poder acertar máis. E me quedo coa satisfacción tamén de ver que son activos dentro das súas posibilidades e que sí que, ao final, no espazo no que estábamos, pois é un espazo que impón, por decir así, pero que aínda así foron quenes de soltarse e de facernos propostas que creemos que son moi útiles. Porque nosotros nos dedicamos a facer políticas orientadas a todas as idades e, neste caso, tamén a mocidade, e que mellor maneira de acertar con elas que saber o que queren o que demandan. E isto para nosotros pois, é un exemplo das súas necesidades, e chegar a eles a veces non resulta moi doado, e con estas iniciativas creemos que así o conseguimos.